Ben, un pouco que imos tratar neste relatorio de intentar enmarcar o que esta exposición no que representa a política e a sociedade ourensá nos anos 20, partindo un pouco da análise de cales eran as preocupacións dos ourensás cando comeza esta década que iban dende o que representaba a cruzada contra a inmoralidade que as damas de la buena prensa defendían, pasando por todo o que a suba do prezo das subsistencias que provocaron uns motins xa ao inicio desta década, para logo entrar pois no que o desenvolvemento das cuestións máis de tipo político, en primeiro lugar co que a desintegración do sistema da quenda da restauración e logo pois sentar as bases do que foi o desenvolvemento da dictadura de Primo de Rivera con todos os apoios sociais e a gran coalición de intereses que logrou concitar alrededor da súa figura dende que xa elexido diputado por primeira vez en 1919 polo distrito do Carballiño ata convertirse no auténtico home forte da ditadura na nosa provincia. En Ourense, algún dato así que teñamos que saber? Bueno, moitos datos hai que saber, quizáis o máis importante, sobre todo por a repercusión que terá posteriormente nos anos da Segunda República, e precisamente como se van conformando toda esa rede de apoios que vai a concitar Calvo Sotelo e que, como digo, teñen a súa orixe no 1919, arredor do cal, pois confluen dende agrarios, tradicionalistas, socialcatólicos, republicanos e incluso os escasos socialistas que había daquela desvinculados á Casa do Pobo. Moitísimas gracias, Xulo. Contaos, meu pai veu solo a traballar a Ourense como ginecólogo, que non había prácticamente a especialidade, e, por tanto, tuvo bastantes problemas para traballar, e viviu no Miño, no Miño que era, en ese momento, Perille, ou que tiña a hotel, a cantidad de negocios. E despois, o que me contou unha das irmás miñas que estuvo a marcharse a México, exiliada, ela e o marido, contoume que cando viñeron aquí, xa no ano 20 ou 20 e tantos, que viñeron miña nai con dúas fillas que tiña, me contou a irmá esa que estaba en México que quedou impresionada coa Ponte Nova, porque acababan de inaugurar, tiña unha luz de gas, non a que ten agora, e chamaron moita atención, é dicir, unha cosa que non sabía que chamaba moita atención. E, bueno, pouco despois deso, meu pai coincidiu un pouco antes desa data a gripe, a epidemia de gripe grande. Meu pai tiña unha boa formación médica, traballou como médico atendendo eso. Entón, colleu fama e xa empezou a traballar como xinecólogo. E, bueno, eso é un pouco as... O que me contaron. Moitísimas grazas. Entendo fundamentalmente da agricultura. Imagino que lles dirán noutros relatorios deste ciclo de palestras con máis detalle tamén que é certo que nese casco urbano, xa no inicio da década dos anos 20, o transporte, os servizos, o comercio, xa superaran claramente en número de activos a poboación que vivía da agricultura. Acababa de habilitar unha cantidade importante de fondos de algún xeito, como di un pouco titular, a cambio, dice, pois do que son todos eses destrozos provocados por as inclemencias meteorolóxicas e que se traduciron en numerosas obras en múltiples concellos ourensáns que ademais naceron tamén xa coa intención moi clara que logo se estendería durante a década, sería unha preocupación constante na Segunda República de facer obras especificamente coa intención de paliar o paro obrero que empezaba a ser preocupante, malia que xa sabemos o que os anos 20 representan dende o punto de vista económico. Manufacturados, pero sobre todo de alimentos para os países belixerantes. Eso, dun xeito moi parecido ao doce, provocou unha suba dos prezos das subsistencias moi elevadas que non foi compensada coa suba dos salarios. E eso obviamente fixo que tamén en unha situación moi distinta de hoxe, porque hoxe temos o paraguas protector do Estado, pero en aquel momento non o había, pois ese desfase provocou que esas subas de salario, de prezos se traducisen inmediatamente no que era un enorme descontento social que non afectaba só as clases máis humildes como outras subidas de prezos anteriores, senón a toda a clase media e mesmo familias ourensáns que antes pasaban por acomodadas, agora o certo é que estaban en dificultades.
do semanario La Nosa Terra do primeiro número do ano 20. Miren como plantexa isto que lles estou dicindo. Entramos no ano novo, pódese dicir quizáis que hoxe son os motivos fundamentais avalan o corazón da humanidade. O nacionalismo e o obreirismo. Chamémoslo sindicalismo ou socialismo. E nada fora disto importa desa a xentes no que fai a vida e o goberno dos povos. A oplocracia ensayada por Rusia e a democracia afincada na personalidade natural das terras que constituye pleito universal cada vez máis vivo e latexante. E este debate ia acompañado deste dibuixo moi pouco coñecido de Castelao, no que poden ver perfectamente o que representa. A personificación da ameaza comunista con esta especie de mujic, con esa estrela vermella a modo de colgante, ese enorme coitelo que avanza e deixa o seu paso un regueiro de cadáveres. E que di por debaixo? E cando veña o bolchevismo por acó, virá falando galego. Detrás disto hai unha reflexión interesantísima que ten moito que ver coa Constitución, en particular aquí Ourense, do Círculo Nacionalista Ourensán, porque os galeguistas desembocan en esta opción. Nos daría, sen dúbida, moito para falar. O poder eran os agrarios, que lideraba Basilio Álvarez, dende que as famosas campañas de Acción Gallega da década anterior viñeran a demostrar o potencial movilizador do agrarismo. Pero o certo é que cando comeza a nosa década tamén estaban bastante divididos. E de feito había unha batalla importante na Federación Provincial Agraria que se creou ese 1920 entre os seguidores de Basilio Álvarez e outras forzas que comprenderan ese potencial movilizador do agrarismo, pero que non estaban precisamente de acordo con Basilio Álvarez. E quen estaba detrás desas forzas? Conglomerados moi distintos. Por poñer un exemplo, os socialistas. Aí teñen unha imaxe do carné de Manuel Suárez Castro, que sería despois alcalde coa Segunda República, que non é o principal deseñador desta estrategia, pero que apoia, ainda que en Ourense Capital non ten prácticamente percorrido, pero sí o ten nos concellos dos arredores. A foto de debaixo e de Castor Sánchez Martínez, futuro alcalde de Amoedo por Partido Socialista na Segunda República e que sí que é un dos impulsores da estrategia de converter as antiguas sociedades agrarias en sindicatos máis modernos que logo vincula a UGT e que serán unha base de movilización moi importante na Segunda República. Pero é que por asumir o ideario agrarista tamén o fai alguén tan contrario como saben a participación electoral como foi Vicente Risco e a súa Irmandade Nacionalista Galega creada en 1922 e que interpela precisamente as sociedades agrarias e que por fin diríamos cae da burra porque a mensaxe inicial non ía dirixida ao campesinado galego dentro do seu elitista, pero cae da burra e se dá conta que calquera aspiración nacionalista, por moito que reserte a participación electoral, ten que pasar necesariamente por infiltrarse nas sociedades agrarias. Obviamente non houve tempo. Enseguida se produciu o golpe de Estado de Primo de Rivera e en realidade o que le hemos explicado nos últimos minutos con certo detalle me sirven para que vostedes entendan por que a dictadura de Primo de Rivera, cando se produce, concitou arredor dela tal cantidade de apoios en contra do que cabía esperar dun réximen, no fondo, dictatorial e militar. Porque, en primeiro lugar, os apoios de Primo de Rivera, cando se pronuncia o 13 de setembro do 23 e lanza dous días máis tarde o seu famoso Manifesto País, arrancan, en primeiro lugar, das sociedades agrarias. E das sociedades agrarias que están fundamentalmente arredor de Basilio Álvarez, pero tamén das socialistas, ou das que estaban a piques de avanzar cara ao Partido Socialista e empezando polo seu voceiro, o xornal La Zarpa, fundado por o propio Basilio Álvarez como órgano de movilización desas sociedades agrarias, pero tamén de todo o que se movía arredor do Pazo Episcopal, os grupos socialcatólicos, na región en aquel momento dependente do Obispado, que era mayoritario no seu accionariado. Dunha parte dos liberais, precisamente dos liberais máis descontentos coa política tradicional de Vicente Pérez e que agora, pois, como
resultaban desde la perspectiva de la dictadura incontaminados porque nunca tuvieran poder, de ahí se vaya a reclutar también una parte del personal político inicial que va a ocupar los concellos, los galeguistas. A Vicente Risco se le ofrece una presidencia de la Diputación. No llega a tomar posesión, por lo que viene unas artes, porque viene de todo escrito, pero parece ser que a Reseita, non, ainda que aparece en los nomeamientos, él no toma posesión, no acude a sesiones, una vez que probablemente, o igual que los Abadieguez, se convence que el discurso regeneracionista no se vaya a traducir en la concesión de ansiada mancomunidad para Galicia. Pasar por la convocatoria de unas elecciones. Es muy interesante, o artículo en este caso es la Zarpa, que fai un análisis muy interesante, que lo que venga a decir es que no saben, no se sabe cómo van a ser esas elecciones, pero se sabe que esas elecciones van a poner fin a esa dictadura. De feito daquela, los movimientos políticos en Ourense, en particular en Ourense Capital, tenían una tripla dirección. Por una parte, la organización de esas redes de Calvo Sotelo, que estaban a organizarse no que luego sería Unión Monárquica Nacional, que nace pues, para reivindicar a obra política de Primo de Rivera. Por otra banda está o que podríamos llamar el retorno del fénix caciquil bugallalista, porque inmediatamente después de la dimisión de Primo de Rivera van a volver los bugallalistas como concelleiros a mayoría de los concellos de la nuestra provincia, empezando por la capital durante etapa da dicta blanda, y por otro lado, naturalmente, los republicanos y los socialistas que sacan precisamente en este momento, o sea, 1930, o que será o sea, un principal voceiro, la República. Pero eso o sea, forma parte de otra historia, los asitados años 30, y a nosa ten que rematar aquí.